Despois disto foi Xesús á outra banda do mar de Galilea, o de Tiberíades. Seguía unha chea de xente, porque viran os sinais que facía nos enfermos. Subiu Xesús ao monte e sentou alí cos seus discípulos. Estaba a chegar a Pascua, a festa dos xudeus. Levantou a vista Xesús e, vendo vir tanta xente cara a él, díxolle a Filipe: "Onde imos mercar pan, para que coma esta xente?" Isto dicíao para tentalo, que el ben sabía xa o que ía facer. Respondeulle Filipe: "Nin medio ano de xornal chega para que cada un deles reciba un codelo." Un dos seus discípulos, Andrés, o irmán de Simón Pedro, díxolle: "Hai aquí un rapaz que ten cinco bolos de pan de cebada e dous peixes. Claro que é iso para tantos?" Xesús ordenou: "Facede sentar a xente." Había moita erva naquel sitio. E sentaron como uns 5000 homes. Entón colleu Xesús os pans e, dando grazas, repartiu os sentados canto quixeron e o mesmo os peixes. Cando se fartaron, díxolles aos seus discípulos: "Recollede os anacos sobrantes, para que non se estrague nada." Entón xuntáronos e encheron 12 cestas cos anacos dos cinco bolos de pan de cebada, que lles sobraran aos que comeron. Ó veren aqueles homes o sinal que fixera, dicían: "Este sí que é o profeta que había de vir ao mundo." Entón Xesús, decatándose de que o ían vir coller para proclamar o rei, retirouse só outra vez ao monte. Como xa caera a tarde, baixaron os seus discípulos ao mar, e, montando nun bote, dirixíanse cara a outra beira, a Cafarnaún. Xa era noite pecha e Xesús aínda non chegara onda eles. O mar empezouse a picar, porque ventaba rexo. Despois de levar embogado unhas 3 millas, viron a Xesús camiñando por riba do mar e, conforme se ía achegando ao bote, empezaron a coller medo. Pero el díxolles: "Son eu, non teñades medo." Entón queríano facer subir ao bote, pero naquel instante o bote quedou varado no sitio onde ían. O outro día, a xente que quedara na outra banda do mar decatouse de que alí non había máis ca un bote e que Xesús non montara nel cos seus discípulos, senón que estes marcharan sós. Nisto chegaron algúns botes de Tiberíades, de cerca do sitio onde comeran o pan despois de o Señor dar grazas a Deus. Así que, en vendo a xente que Xesús non estaba alí, nin tampouco os seus discípulos, montaron nos botes e chegaron a Cafarnaún buscando a Xesús. Atopárono na outra banda do mar e dixéronlle: "Rabí, cando chegaches aquí?" Xesús contestoulles: "Con toda verdade volo aseguro, buscádesme non porque vistes sinais, senón porque comestes pan ata vos fartar. Traballade non polo pan que se acaba, senón polo que dura deica a vida eterna, o que vos dará o Fillo do Home. Pois el é a quen o Pai Deus marcou co seu selo." Eles preguntáronlle: "Que temos que facer para realizar as obras de Deus?" Respondeu Xesús: "Esta é a obra de Deus, que creades naquel que el mandou." Replicáronlle: "Que sinal fas ti, para que vendo creamos en ti? Que podes facer? Os nosos pais comeron o maná no deserto, conforme está escrito: deulles a comer pan do ceo." Entón díxolle Xesús: "Con toda verdade volo aseguro, non foi Moisés quen vos deu o pan do ceo, meu Pai é quen vos dá o verdadeiro pan do ceo, pois o pan de Deus é o que baixa do ceo e que lle dá vida ao mundo." Dixéronlle entón: "Señor, danos sempre dese pan." Xesús respondeulles: "Eu son o pan da vida. Quen ven onda min, non pasará fame e quen cre en min, endexamais non terá sede. Pero xa vos dixen que, aínda que vistes, non credes. Todos os que o Pai me entregou, virán onda min, e a quen ven onda min, non o botarei fora. Pois eu baixei do ceo non para facer a miña vontade, senón a vontade daquel que me mandou. Esta é a vontade daquel que me mandou, que non perda a ningún dos que me entregou, senón que os resucite no derradeiro día. Esta é, polo tanto, a vontade do meu Pai: que todo aquel que ve o Fillo e cre nel, teña vida eterna e eu resucitareino no derradeiro día." Entón os xudeus comezaron a murmurar del, porque dixera: "Eu son o pan que baixou do ceo", e dicían: "Non é este Xesús, o fillo de Xosé? Non lle coñecemos o pai e máis a nai. Como di, logo, eu baixei do ceo?" Xesús respondeulles: "Non esteades aí a murmurar. Ninguén pode vir onda min se non o trae o Pai que me mandou, e eu resucitareino no derradeiro día. Está escrito nos profetas: Todos serán ensinados por Deus. Todo aquel que escoita ao Pai e aprende, ven onda min. Non porque alguén vise ao Pai, o único que viu ao Pai é o que estaba onda Deus. Con toda verdade volo aseguro, quen cre, ten vida eterna. Eu son o pan da vida. Os vosos pais comeron o maná no deserto, pero morreron. Este é o pan que baixa do ceo, para que quen coma del non morra." Eu son o pan vivo que baixou do ceo, se alguén come deste pan, vivirá para sempre. E o pan que eu darei é a miña carne, para a vida do mundo. Discutían entón entre eles os xudeus: "Como pode este darnos a comer a súa carne?" Díxolles entón Xesús: "Con toda verdade volo aseguro, se non comedes a carne do Fillo do Home, e non bebedes o seu sangue, non teredes vida en vos. Quen come a miña carne e bebe o meu sangue, ten vida eterna e eu resucitareino no derradeiro día. Pois a miña carne é verdadeira comida e o meu sangue é verdadeira bebida. Quen come a miña carne e bebe o meu sangue, permanece en min e eu nel. Así como o Pai, que me mandou, vive e eu vivo polo Pai, así tamén quen me coma vivirá por min. Este é o pan que baixou do ceo. Non coma o que comeron os pais, que mesmo así morreron; quen come este pan, vivirá para sempre." Dixo estas cousas ensinando na sinagoga, en Cafarnaúm. Cando tal oíron, moitos dos seus discípulos dixeron: "Que dura é esta doutrina. Quen pode admitir tal cousa?" Comprendendo Xesús que os seus discípulos murmuraban do asunto, díxolles: "Escandalízavos iso? E logo se vísedes o Fillo do Home subindo a onde estaba antes? E, aínda así, hai algúns de vos que non cren." Pois ben sabía Xesús desde o principio quen eran os que non crían e máis quen o había de entregar. E proseguiu: "Por iso téñovos dito que ninguén pode vir a min, se non llo concede o Pai." Desde aquela moitos dos seus discípulos botáronse para atrás, e xa non andaban con el. Preguntoulles entón Xesús aos 12: "Vos tamén vos queredes ir?" Respondeulle Simón Pedro: "Señor, e onda quen imos ir? Ti tes palabras de vida eterna, e nós cremos e recoñecemos que ti es o Santo de Deus. Xesús dixo aínda: "Non vos escollín eu os 12? E máis un de vos é un satán." Falaba de Xudas, o de Simón o Iscariote, pois este, sendo como era un dos 12, había o de entregar.